Os seres humanos fixemos unha bóveda maravillosa que é a primeira banda deseñada, o primeiro cómic que poidemos facer. Non sei se preferides que use micro, mellor? Vale. Bueno, micro, teño tamén micro. Os dous, vale. Bueno, pois, como anunciei, imos ver como os seres humanos fixemos ao longo de toda a nosa historia, metidos nunha cova parecida a esta, nunha caverna antiga, fixemos que o ceo caese a terra e puxéramos nomes a todo iso. E para iso utilizamos, antes da ciencia e do coñecemento científico, algo que é o mito e a imaginación. Entón, imos comezar por levantar a nosa man. Nesta man que temos todos con 5 dedos, neste momento están atravesando moitísimos raios cósmicos. Moitos non, porque vivimos nun planeta que ten unha atmosfera que é como unha pompa de xabrón e nos protexe de moitos deses rayos. Pero hai algunhas partículas pequeniñas que logran pasar e nos están atravesando agora por miles de millóns. Chámanse neutrinos. E son unhas partículas que non teñen carga nin positiva nin negativa e que nos están pasando neste momento e atravesando. E nós non o notamos. Pero hai outras cousas que podemos facer con esta man. Con esta man, que ten 5 dedos, podemos contar ata 5, verdade? E podemos empezar a ver algo que tamén son 5. Vamos a imaginar. Nos contamos o tempo, podemos baixar a man, gracias. Contamos o tempo, verdade? Contamos as veces cos dedos e sabemos que estamos... Hoxe que día é da semana? Hoxe é domingo. E onte que foi? Sábado, verdade? E mañán que vai ser? Temos cole mañán? Sí, temos cole. E se collemos os 5 dediños, podemos contar os 5 días que temos cole, verdade? A mesma man que levantamos antes. Que días son os días da semana? O sábado non imos ao cole e o domingo tampouco. Podemos estar así estomballados nun coxín, verdade? Pois cos 5 días da semana imos pensar luns. O luns vos lembra algo? Esa palabra, luns. Hai algo no ceo que sexa parecido? A lúa, verdade? E martes a que se parece? A Marte. E mércores? A Mercurio. E xoves? Xúpiter e Venres? A Venus. Ou sexa que nestes 5 dediños que tiñamos antes levantados, tamén temos 5 días da semana. O sábado, en castelán e en galego, sábado non ven de Saturno, ven do sábat, que era hebrea, unha festividade hebrea. Pero sí que se o pensamos en inglés, que seguramente xa estabas pensando ti, non? En inglés, os que sabedes xa dicilo en inglés, Saturday é o día de Saturno. Así que, efectivamente, Saturno tamén está. Pero que pasa? Estes 5 primeiros planetas que acabo de dicir que están no noso sistema solar, dime, que querías dicir? E o domingo do Sol, precisamente. Está, tal cal, Sunday. Hoxe é o día do Sol. Sí, tal cal. En inglés sí que o teñen. En castelán e galego dicimos domingo que é Dominus, é o día do Señor. Vai por outro lado. Pero volvendo aos 5 días e os 5 dedos. Temos luns, martes, mércores, xoves e venres. Temos Lúa, martes, Marte, Mercurio, Xúpiter e Venus. Por que credes que eses 5 días ou eses 5 planetas son tan importantes?
En cambio, Saturno e outros andan un pouco máis alá. Hai máis planetas, non? Que máis planetas hai? Despois de Saturno, Urano, pero non están estes 5, verdade? Neptuno. Hai un que quedou así un pouco desfavorecido, Plutón, que, bueno, eso ten unha explicación de por que Plutón xa non se considera planeta, porque habería que considerar moitas dúcias de planetoides máis. Explico. Por que Plutón non é planeta? Estades tristes por Plutón? Sabedes que hai un movimento de apoio a Plutón, non? Sí, un support Pluto. Sí, sabedes por qué? Bueno, pois porque Plutón resulta que non está só. É un planeta moi pequeniño que está nos confíns xa do sistema solar, moi lonxe do Sol e de nós, e hai outros planetoides pequeniños como el, Makemake, Haumea, mellor dito, que teñen Eris, teñen todos nomes tamén do inferno. E entón, que pasa? Que as persoas que se reúnen, astrónomas e astrónomos, que se reúnen para tomar a decisión de que consideramos planeta e que non, pensaron, se consideramos a Plutón un planeta, que en realidad un planeta é algo, un corpo que xira ao redor do Sol, que ten unha órbita ao redor do Sol, que pode ter ou non satélites, tamén teríamos que considerar planetas a Eris, Haumea, Makemake, tamén a Ceres, moitas grazas, tamén a Ceres, que é un asteroide que está no cinto de asteroides entre Marte e Xúpiter. Traemos aquí un globo de constelacións. Non, deixa o Chan, que non se sostén ben. Gracias. Deixa así, que non está roto. Moitas grazas. Temos aí un globo de constelacións para ver despois. Entón dixeron, pois, que facemos? Que os nenos aprendan na escola 8 planetas ou que aprendan como 15 ou 16? Mellor aprender 8, non? Entón, quitaron a Plutón. E dixeron, Plutón non é un planeta. Deixámolo aquí, guardado no noso corazón, porque ademais Plutón ten un val maravilloso en forma de corazón, que se viu, pero xa non o metemos así entre o grupo do sistema solar. Pero é verdade, para as que estudiamos pois os 9 planetas, pois Plutón sempre ten un lugar para nós. E é especial. Entre os non planetas, Plutón é especial. Volvemos aos planetas. Dime. Claro. Non só. Diso exipcia, diso vimos falar, precisamente. Claro. Nós, é verdade, aquí xa se están adiantando, pero imos falar diso, vou falar diso, da mitoloxía, e non só a grega e grecolatina, que está detrás dos nomes e das lendas, non só dos planetas, destes 5 planetas da nosa man atravesada por neutrinos, senón tamén das constelacións, da Vía Láctea, de todo o conxunto que víamos nesa bóveda maravillosa que foi esa primeira banda deseñada para os nosos devanceiros. Como? E outras estrelas, dis. Como? Sí, claro, nós temos unha estrela, a nosa estrela, que se chama Sol, e logo hai outros soles, outras estrelas, que son soles con outros planetas, pero nos estamos adiantando, imos por partes. Estamos primeiro no noso barrio. O noso barrio é o sistema solar, vale? O do Sol. Que querías decir? Porque volvemos con Plutón. Plutón é importante porque o levamos no corazón. Xa está. Todos os planetas, todos os corpos celestes son importantes. Non imos poñer categorías nin poñernos moi xerárquicos. Pero é certo que para os nosos devanceiros eran importantes eses 5 que vos comentei, porque eran os que podían ver a ollo, os que podían ver a simple vista na noite. Porque para Urano, para Neptuno, fan falla xa telescopios, etc. Pero os que podían ver a simple vista eran
pois a Lúa, que é o noso satélite, Marte, que é o deus, o representaron como deus da guerra, porque víase un pouco vermello, e de feito se ve un pouco vermello como estes coxíns. Mercurio, porque é un planeta que tamén se pode ver sempre moi preto do Sol, é un planeta pequeno, é o primeiro, non ten satélites. Xúpiter, porque é un gran planeta brillante que se pode ver nas noites e ten moita mitoloxía asociada, porque Xúpiter na mitoloxía grega e latina era o deus dos deuses, Zeus en grego, Xúpiter para os romanos. E entón, ten, ademais de moitos satélites, ten moita mitoloxía. É o planeta máis grande do sistema solar. Contovos en segredo que non é unha estrela por pouco, quedouse en planeta, pero por pouco é unha estrela, ten unha gravedade moi, moi forte, é realmente o que pastorea os asteroides para que non nos caian tanto ao nós, aos planetas que estamos pois, máis cerca do Sol, máis preto do Sol. E, seguindo Xúpiter e Venus, que tamén é un planeta moi, moi brillante, de feito, antigamente, Venus é o obxecto máis brillante do ceo. Despois da Lúa é Venus, antes que calquera estrela, antes que Sirio, no hemisferio norte. E Venus era tan importante que a súa saída pois marcaba crecidas no antigo Exipto. Por exemplo, pois tiñan un nome para Venus que era o luceiro da mañá, pero tamén o luceiro do solpor. Porque Venus podemos velo ao mencer e tamén no atardecer. Sí? Ben, seguimos cos planetas. Vale, entón, preguntábadesme aquí cousiñas da mitoloxía. Queres facer outra pregunta? Dime. Da mitoloxía egipcia. Ti queres falar da mitoloxía egipcia? Vale. Da mitoloxía egipcia, ti que sabes da mitoloxía egipcia? Ah, sí? Igual querías falar ti máis. Igual sei eu menos que a ti, seguramente. Eu trouxen aquí un libro que fala doutras mitoloxías que están no ceo. Son historias de estrelas, pero que fala doutras mitoloxías. Nós, como estamos en Europa, herdamos a mitoloxía grecolatina, dos gregos e romanos. E por iso os nosos planetas teñen eses nomes. Pero hai outras mitoloxías, claro que sí. Por exemplo, eu quero preguntarvos, aquí, quen de vos viu algunha vez a Vía Láctea a ollo? De ver, a Vía Láctea. Sabedes o que é a Vía Láctea? Sí. Que é? Sí. E como se ve pola noite? Como unha especie de nube. Sí. De feito, a palabra Vía Láctea, claro, é porque é unha metáfora. Porque é de leite, está feita de leite. Non, de que está feita? De gas, estrelas, astros, moitísimos, todos os que podemos ver dende a nosa perspectiva, sí? Pero para outras mitoloxías, non para a egipcia, que logo vou coa egipcia, pero para outras mitoloxías non era unha vía de leite. E sabedes de onde viña ese leite, por certo? Non? De chocolate tampouco, non. Sabedes de onde viña ese leite? Sabedes de onde ven ese leite? Das vacas, sí. Hai un mito que fala algo dunhas vacas de Hércules. De feito, ceiban leite, sí, algo da Vía Láctea ten que ver por aí. Pero o mito máis extendido é o mito de que era a muller de Zeus, ou Xúpiter, pois estaba dormida. E Xúpiter tivera un fillo con outra señora, era algo habitual en Xúpiter, e entón púxolle a ese neno que era Hércules, que era un semideus. Eu veño da cidade, por iso tardei tanto, veño da cidade de Hércules, a torre. Coñecedes, non? Pois púxolle a ese bebé para que tomase o leite de Hera. Entón, Hera espertou e dixo, pero e este bebé que fai aquí? Este neno non é meu. E botou o neno e o leite saiu dos peitos de Hera
nun regueiro. E iso formou a Vía Láctea. Iso pensaban que era a Vía Láctea. Pensaban, fabulaban. Xa sabían que non era exactamente iso, pero era a súa maneira de contalo. Porque a nosa maneira de aprender as cousas primeiro sempre é a través da imaginación. Se non o imaginamos, non o pensamos. Entón, era unha maneira de imaginalo. Pero se imos, por exemplo, lonxe, imos girar no globo terráqueo e imos chegar a China. Resulta que na China a Vía Láctea non é tal. Non é que non a vexan, ben a ben os chineses. Pero, que é o que para eles representa ese río? Nin idea. Ah? Vía China. Sí, son moi dados a poñer nomes así. Esta é a Vía China. Son un pouco como Donald Trump co tema do Golfo de América, non? Todo é China, e todo é pa China. Bueno, normal, é un país moi grande que ten unha tradición astronómica das máis antigas do planeta tamén, xunto coa exipcia, coa mesopotámica, coa maya, pero non lle chamaron a Vía China. Chamaronlle, pero non vas mal, o río celeste. Para eles era un río de prata. E resulta que había dúas estrelas a ambos lados dese río que eran unha tecelá, unha muller que cosía, e un pastor de vacas, un vaqueiro. E aí ven. Non o das vacas, bueno, non son as de Hércules, son outras vacas, son unhas vacas chinas, pero máis ou menos. As de Hércules eran vacas de por aquí. Se queredes o vemos no globo, mirade, aquí, neste globo de constelacións, non é un globo terráqueo, senón un globo de constelacións. Sí, por abaixo está un pouquiño así, porque o levei a moitos encontros con nenos como a vos. Pero está ben. Aquí, claro, son o que vemos, o que imaginaron. Esta é a Vía Láctea. Vedes que é un pouquiño máis brumosa, non? Ten así como unha especie de nube, como alguén dixo, sí. É unha nube de estrelas, porque somos pó de estrelas. Pasa por aquí, aquí está o cisne, e os chineses imaginaban que había dúas estrelas que se chaman Vega. Nos chamámola Vega, pero eles tiñan outro nome para ela. Era unha muller que tecía a costureira. E ao outro lado estaba Altair, o que nos chamamos Altair, que era o pastor das vacas, ou de bois, ben, o boieiro ou vaqueiro, e estas dúas estrelas, para os chineses e tamén para os xaponeses, estaban separadas, e de feito están, e seguen estando hoxe, pola Vía Láctea, polo río celeste para eles, polo río de prata tamén, Amanagawa en xaponés. E que pasaba? Que non se podían ver. Eran unha especie de, coñecedes a historia de Romeo e Xulieta? Pois era unha especie de Romeo e Xulieta, pero no ceo. Non se podían ver porque as súas familias non querían que se vesen, entón estaban separados polo ceo, polo río, pola Vía Láctea. E que pasa? Que había unha noite que era, ou deixar aquí e sigo no micro para que, bueno, poñer aquí, non, deixa que caia, e saia rodando por aí todo o globo de constelacións. Volvo o micro para que se grave ben. Entón, hai unha noite no ano que é a noite na que se poden encontrar. E esa noite é unha noite especial que a séptima lúa do séptimo mes, bueno, máis ou menos coincide con noso San Fermín no calendario gregoriano, o 7 de xullo, máis ou menos, non exactamente, porque os chineses seguen e os xaponeses seguen outro tipo de calendario, pero máis ou menos, para entendérmonos. O séptimo día do séptimo mes, esas dúas estrelas parece que están máis preto no ceo. E eles imaginaban que había unha ponte de pegas. Sabedes o que son as pegas? Pegas, urracas, uns córvidos, uns animais moi espilidos, moi listos, e facían unha ponte para eles, para os dous, e podían estar xuntos. Esa celebración, chinesa en orixen,
pasou ao Xapón, onde se chama Tanabata, e é unha celebración, unha gran festividade. Tamén se celebra en Corea. Hai comidas especiais para ese día. As rapazas e rapaces piden desexos, porque é unha noite de celebración do verán, do estío, acaba de ser o solsticio de verán, uns días antes, o 21, alrededor do 20-21 de xuño, e entón é unha celebración importante, non, para eles. Tiña aquí unha ilustración para que virades da ponte das pegas. Teño Andrómeda, a ver, e debuxaran, logo se non a busco para non pararme, pero había unha representación da ponte das pegas, non? Bueno, logo busco, porque agora me saen outras que tiña tamén marcadas. Non. Pero non vin a ponte das pegas, o debuxo das ponte das pegas, pero atopei este. Este é o debuxo que ilustra unha vía láctea para os indios navajo. E é un coyote que está esparcindo as estrelas. É dicir, se nos imos a outra cultura diferente, se pasamos da China ao norte de América, os navajo, que era unha tribo, un grupo indígena moi numeroso, do que hoxe son os Estados Unidos e parte do Canadá, contaban a historia de como o coyote ciscou as estrelas e formou a Vía Láctea. É dicir, que para o que un sé, pois un río de prata, para outro sé unha vía de leite, para outro sé un coyote que está correndo polo ceo, para outro sé un paso de paxaros, de aves, como nos países escandinavos, no norte de Europa. Para outro sé outra cousa diferente, pois, por exemplo, o espiñazo, a médula espiñal dun animal enorme dentro da cal estamos metidos, non? Como se isto fose todo o noso sistema solar, fose toda a nosa galaxia, fose o interior dun gran animal. Iso hai nalgúnas culturas africanas. E incluso se imos ao hemisferio sur, nos estamos no hemisferio norte, verdade? Nos estamos, sí? No hemisferio norte ou no sur? Onde estamos? Sí? Estamos cansos xa das historias de dormir. Non son para dormir, Estamos no hemisferio norte, estamos a 40... Bueno, eu na Coruña estou a 43 graus norte, aquí estamos un pouquiño máis abaixo. Sí? Dentro do Ecuador subimos 43 graus, sí? Ata os 90 que estarían no polo norte. Sí? Hai que lembrar un pouco os ángulos do colexio, da escola. Vale. Pois, se imos ao sur, ao hemisferio sur, a un lugar como Australia, por exemplo, en Australia o que é importante para eles nas constelacións son as zonas escuras. E teñen mitoloxía sobre as nebulosas escuras que hai na Vía Láctea. O que se ve son partes escuras para eles. É máis importante que as partes brillantes. Así que hai historias todo o longo e ancho do mundo, de norte a sur, sobre o que hai no ceo. E ti que me preguntabas sobre a mitoloxía exipcia, agora que parece que vas nunha balsa polo río Nilo, pois Orión, por exemplo, Osiris e a estrela Sirio estaban relacionados. Ti sabías iso seguramente, ou non? A Osiris. Claro, Osiris é unha das divinidades máis fundamentais do panteón exipcio e das máis importantes. Sí, esas son os mitos do inframundo e do paso do libro dos mortos. A filla de
a filla de Ra, que era o Sol. Anubis, de chacal. Bueno, como xa vemos que estamos moi preparadas para embalsamarnos e momificarnos e pasar o inframundo dos exipcios, a verdade é que os exipcios sí teñen toda unha mitoloxía do inframundo, claro. Entón, sí, tamén lles preocupaban as estrelas, porque todo o que acontece na Terra, todo o que acontece aquí abaixo, é, para todos os nosos devanceiros, é un reflexo do que está pasando arriba, e viceversa. O que pasa arriba era tamén un reflexo do que pasaba abaixo. É dicir, había unha conexión, como hai neste óculo, nesta sala fantástica, había unha conexión entre arriba e abaixo, non? E botamos aí a voz, e volve o eco, non? Hai unha conexión maravillosa entre o que está pasando abaixo e o que hai arriba. Tamén. Sí, podemos cotillear por ali a eses planetas que andan, son satélites, non? Que andan xirando alrededor deste corpo central, non? Ou planetas. Planeta, por certo, esas persoas que andan por aí errando, é o que significa a palabra planeta. Planeta, planetés, sabedes o que significa? Errante, vagabundeante, os que ás veces se ven e ás veces non. E iso era porque as estrelas eran unha luz fixa como esa que teño diante. Eran luces que sempre estaban na mesma época do ano, non todas as noites, pero sí nas noites da mesma época do ano, estaban máis ou menos no mesmo sitio. Non daban sorpresas. Sirio sempre saía por un lado, as Pléiades ou o Sete Estrelo sempre estaban noutro. Non daban moitas sorpresas as estrelas, son luces fixas, máis ou menos, non? Cambian coas estacións do ano e cambian coas horas da noite, se moven, non? Movémonos nós, pero bueno, a perspectiva é así. Pero os planetas eran os que de repente aparecían por aí, como xente por aí paseando. Por eso os chamaron os errantes. E iso por qué? Porque pola nosa perspectiva dentro do sistema solar parece que os planetas aparecen e desaparecen. En realidade é porque os perdemos de vista un momento. Seguen estando aí, pero non podemos velos. Entón, por iso son diferentes, non? E por iso estaban neses 5 privilexiados, non? Que deron nome aos días da semana, dos que falábamos ao principio. Volvendo ao tema estábamos en Exipto, non? Estábamos nese inframundo que me estaba descontando que vos gusta tanto. E iso me leva, xa que falades diso, a establecer un pouco. Preguntabadesme por que Plutón é importante. Pois Plutón é importante porque era o deus do inframundo, precisamente. Plutón era o equivalente a Hades ou o Tártaro, e por iso todos os plutoides que están alrededor de Plutón, ou cerca de Plutón, teñen nomes de inframundo. Porque Zeus, Xúpiter, era o deus do raio, dos ceos, da tormenta, da treboada. E logo había outro irmán, eran 3 irmáns. Era Poseidón ou Neptuno. Poseidón en grego, Neptuno en latín, que era o deus do mar, dos océanos. Entón o inframundo é moi importante tamén a hora de falar do supramundo, non? Do mundo que está arriba. Que pasa? Que hoxe en día esa comunicación que tiñan os exipcios e que tiñan os mayas e que tiñan os aborixes en Australia, hoxe en día esa comunicación perdeuse bastante. Sabedes por qué? Non. Vos vedes ben esa bola de estrelas, verdade? Mais ou menos sabedes ese globo de constelacións. Pero non vou pedir que apaguen as luces, pero se apagásemos as luces, se vería mellor, verdade que sí? Sí. Non? Canta máis escuridade, mellor se verían esas constelacións. De feito, hai algúns debuxos aí, algunhas imaxes, algún animal que igual non distinguides e si se podería ver. Aquí Ulises, que veu comigo, de axudante, trae unha lúa. E esta lúa
resulta que ten luz, pero non podemos vela moito, verdade que non? Se ve, pero non se distingue moi ben que cor ten. Agora vai cambiando. Se apagásemos a luz, se vería mellor, verdade que sí? Eu teño aquí este libro pouco máxico, que se o abrimos, tamén ten luz. Ou máis aló. E se apagásemos as luces, de novo, sería moito máis sorprendente. Sí, isto vende por ali. Entón, que problema tenemos hoxe e por que non vemos as estrelas? Bueno, ese problema témolo todos os días. Todos os días faise de día. É unha cousa, é matemático. Todos os días faise de día. E non é un problema para nós, realmente levámolo ben. Como seres vivos, estamos ben apañados a que se faga de día. Xa nos acostumamos, non? Ao ciclo do día e da noite. Sí, hai xente que igual preferiría estar todo o tempo de noite, pero realmente faise moito de noite, porque a mí me dá a sensación de que vivimos nun día perpetuo ás veces, non? Sí, pero no planeta Terra, con o noso ciclo de 24 horas, 12 días, máis ou menos, cando son os equinoccios, 12 días de luz, 12 días de escuridade, 12 horas de luz, 12 horas de escuridade, hai veces en que se fai pouco de noite, non? Sobre todo nas grandes cidades. A mí me pasa que ás veces quero que se faga moi de noite para dormir ben, eu como se fose unha galiña, igual. Quero que se faga de noite para dormir ben e non se fai de noite. Sempre hai como unha luz aí, pum. Non? Sempre hai luces que non se apagan nunca en toda a noite. E iso é un problema xa non só para as astrónomas e astrónomos que nos gusta mirar o ceo e volver a esa comunicación entre o ceo e a Terra, xa non só por iso, senón tamén para as aves, para as árbores, para moitos animais que tamén teñen o mesmo patrón circadiano, que se chama de día e de noite, e que non poden dormir ben. Entón deixamos de ver as estrelas porque temos demasiada luz. E iso é tamén unha cuestión de polución, de contaminación, igual que a do aire, e que, bueno, temos que ser conscientes de que se queremos ver boas vías lácteas e ver ben a banda deseñada do ceo, e ver ben os planetas aínda nas cidades, nas vilas, pódense ver ben, pero moitas constelacións xa se perden e a Vía Láctea é moi difícil vela. Por iso preguntaba, quen viu aquí a Vía Láctea? É moi difícil. Eu, se vos digo a verdade, unha das mellores vías lácteas que vin está por aquí preto, en Sálvora, que fan todos os veráns uns encontros de astronomía e está moi ben, porque podes ver nas Illas Atlánticas, bueno, un destino Starlight, podes ver unha Vía Láctea. A Vía Láctea, vaya, non unha. A que é? Pero xa aquí en Vigo, pois en Nadal xa non vos conto, é imposible. É unha cidade moi luminosa e moi ilustrada, como é Coruña, Vigo máis, pero para ver as estrelas faise complicado. E iso é triste porque se pensamos en moitos poemas, en moitas cantigas, en moitas historias, todas falan da Vía Láctea. Todas falan de estrelas, moitas, non todas, pero moitísimas, moitísimas. Onte foi? Que día foi onte? O día sábado, volvemos o sábado. Pero foi ademais o día das letras galegas, que xa sabedes que non é un só día, é todo o ano, pero bueno, eliximos un día, non? A vida das letras, eu sempre digo feliz vida das letras, chao. Grazas. Feliz vida das letras e das ciencias galegas. Non é só letras, tamén as ciencias e tamén os cantos. Onte estaba dedicado ás cantareiras, verdade? Verdade? Ben, pois hai moitas cantigas que falan da lúa, que falan das estrelas, e traía aquí para vos unhas letras
que imos cantar. Non sei se me poderedes acompañar un pouco. As gafas. Sí? Que ritmo? Queredes acompañarme cun ritmo? Sí? Que ritmo sabedes facer? Así? Co pé? A ver que entramos. Vou cantar primeiro unha, esta é inventada a música, que ten que ver coa aurora, que é un fenómeno meteorolóxico de cando se fai de día. Se ti foras candeliña, garabullo eu tamén fora, torcidiña que en ti ardera, te que pintar a aurora. Seguimos con outra? Sí? As estrelas corren, corren, todas nunha carreiriña, así corren meus amores na túa man para miña. Agora coa lúa, vale? A lúa vai encuberta, a min pouco se me dá, a lúa que me alumea do dentro do meu peito está. Sae lúa, sae lúa, sae lúa dos umbrados, que xa volven a quererse os amores olvidados. Moitas grazas por ese ritmo. Como vestes, estas cantigas, a música foi inventada, sí, improvisada, grazas a vos. Pero a letra, as letras son de cancioneiros populares galegos. Falan da lúa, falan das estrelas, falan da aurora, non a aurora boreal que podemos ver no 2024, senón a aurora de facerse de día, as cores da aurora, que era unha deusa tamén. A aurora era unha deusa que tiña os dedos rosas e por iso o mencer e o atardecer son rosas. Pero que son as estrelas corren, corren, todas nunha carreiriña? Que poden ser esas estrelas que corren, corren todas nunha carreiriña? Di así, as estrelas corren, corren todas nunha carreiriña. Tamén corren os amores da túa man para a miña. Que poden ser esas estrelas que corren? Que serán? Que facías aí un bo ritmo? Ah, cometas, poden ser? Bueno, todas nunha carreiriña, pode ser. Ti sabes que os antigos chineses pensaban que os cometas eran estrelas de mal agoiro. Chámanlles estrelas vasoira, que parecen vasoiras, en unha cola. Feito, a palabra cometa significa cola. Pero eu penso que aquí esta cantiga igual non se refire aos cometas, porque os cometas non van todos xuntos. Aquí se está referindo a estrelas que van xuntas, nunha carreira. Que pode ser? Unha constelación? Bueno, as estrelas nas constelacións van xuntas, como nunha carreiriña. Dime. Tamén as constelacións. Sí, poden ser, as estrelas nas constelacións fan debuxos, pero tamén pode ser que fose a nosa galaxia, a Vía Láctea, que parece que vai nunha carreira de maratón de estrelas, non? Non se moven, non van corre que te corre, pero sí parece que van nun carreiro. Sí? Dime. As estrelas fugaces, estaba esperando que saíse. Sí, as estrelas fugaces, sobre todo cando hai, que por certo, son estrelas, as estrelas fugaces. Que son? Fugaces son, pero son estrelas, pregunto. Non, que son? Meteoritos, moi ben.
Moi ben. En realidade, meteoros. Meteoritos son se caen aquí ao chan. Se caen polo óculo, plan, e caen aquí. Son meteoros que vemos no ceo. As estrelas fugaces poden ser estrelas, son meteoros, efectivamente, fugaces, que poidan ir nunha carreiriña se estamos nas Perseidas, por exemplo, nunha chuvia de estrelas, ou nas Xemínidas, ou nas Oriónidas. Hai moitas chuvias de estrelas, non só as Perseidas, que non vos enganen. Pero eu penso que pode ser a Vía Láctea, non sei. Como non o sabemos, porque isto ven da tradición oral, da tradición de séculos e séculos, podemos imaginalo. Pero a Lúa, cando falan da Lúa, sabemos que se refire a noso satélite, verdade? A Lúa é un dos obxectos que máis poemas ten na historia. Hai poemas de Federico García Lorca, hai poemas dende a primeira muller que escribiu co seu nome, que se chamaba Engeduana, que asinou, primeira autora, xa falaba da Lúa, ela era sacerdotisa da Lúa. Entón, a Lúa ten cantidade de historias. Rosalía de Castro dicía en Campanas de Bastavales que se oíra e nos falara, Lúa, cantas cousas lle dixera, cantas cousas lle contara. É dicir, que a Lúa sempre imaginamos que camina connosco. De feito, cando estamos no monte camiñando ou no coche, non vos parece que a Lúa nos segue, que nos vai detrás? Ás veces parece, verdade? E nos vai detrás, sí, a cada un de nós. Non, parece, non? É unha sensación que temos. A Lúa é como a nosa compañeira. Entón, para nós é importante tamén cantarlle a Lúa. E non só, hai astros que recibiron, que non teñen nome, e que recibiron poemas tamén. De feito, quería falarvos, antes de ir rematando, que non sei, que temos canto tempo, 5 minutos. Vale. Pois antes de ir rematando, quería contarvos unha cousa. Sabedes que temos unha estrela? Sabedes unha cousa? Todas as estrelas que vemos na Vía Láctea, primeiro, todas as estrelas que vemos na noite son da Vía Láctea, son da nosa galaxia, sí? Hai outras galaxias con outras estrelas, pero teñen estrelas que non podemos ver. Podemos ver outras galaxias. Por exemplo, a máis famosa é Andrómeda. Está na constelación de Andrómeda e é outra galaxia. É o que podemos ver máis lonxe. E o que podemos ver máis cerca, imaginadevos, o que podemos ver así pequeniño máis cerquiña, é un cabelo humano que podemos distinguir, non? Así de finiño, de pequeniño, algo así pequeniño, ou un bichiño moi pequeniño. O que podemos ver máis lonxe e máis grande é a galaxia de Andrómeda, pero é outra galaxia. Está a 2,5 millóns de anos luz. Deixa que a luz que vemos agora saiu de ali cando hai 2,5 millóns de anos. Cando estaban os primeiros homínidos, os nosos primeiros devanceiros dando pasos por aí polo planeta. Pero volvendo á nosa galaxia, hai unha estrela dentro da Vía Láctea, da nosa galaxia, e que se pode ver na noite, e que está nunha constelación que se chama Ofiuco, e que ten o nome dunha poeta galega. Sabedes cal? Non? Cal é a poeta que credes que é así máis importante en Galicia? Non é exipcia, é galega. Rosalía de Castro. Non hai dúbida, verdade? Non, ti tamén ias dicir Rosalía de Castro, Ulises. Rosalía de Castro, sí? Pois Rosalía de Castro ten unha estrela. A estrela Rosalía. E trouxenvos para darvos... Xa, topo por aquí. Teño a que está en cor, pero vos podedes levar a copia. A ver, aquí este é un papel que explica, é unha agrupación astronómica na que estiven, a agrupación astronómica IO, que está na Coruña, aquí tamén tendes en Pontevedra, Sirio, hai moitas agrupacións astronómicas, se queredes algún día, algunha noite sair a observar, que é algo que recomendo moi como unha maravillosa actividade, non? Ver o ceo nocturno, o de verdade, o que non ten
luces de Nadal, senón as luces que xa estaban no tempo das nosas bisaboas. Cal é a época do ano que mellor se ven? Habitualmente sempre se sae en verán, aquí, porque... logo recollo, que para vos. Aquí, normalmente, como fai mellor tempo, en Galicia é difícil ser astrónomo, porque sempre hai nubes, sempre, bueno, ás veces hai cambios así de vento, moitas grazas. E é complicado, pero, bueno, temos aínda bastante, aínda con todo moi bons ceos. E a época do ano, normalmente, sempre din que o verán, porque hai máis probabilidade de noites despexadas. Pero a min personalmente me gusta moito o inverno, e hai noites moi boas de inverno para ver o ceo. O ceo de inverno é moi bonito. O que pasa que hai que ir moi abrigado, moi abrigado. Cando fagades unha excursión de observación nocturna, hai que ir moi abrigado porque hai que estar quieto, mirando, non se poden levar luces de móvil, hai que levar outras luces vermellas que non deslumbren e non deixen cego durante varios minutos para poder observar realmente o que temos aí arriba e que tan raras veces podemos ver. E logo, se alguén leva un telescopio, xa mel nas filloas, porque podes ver igual a Saturno, se está visible esa noite, que é maravilloso de ver. Saturno é un obxecto precioso do ceo. Se pode ver Xúpiter cos 4 satélites galileanos, que son os satélites Calisto, Io, Europa e Ganímedes, que son uns satélites moi importantes da mitoloxía e que se poden ver incluso con prismáticos, non fan falla telescopios moi elaborados. Así que é moi recomendable. En verán hai máis excursións para ir, pero eu tamén recomendo ir en calquera época do ano na que haxa ceos despexados e bo tempo. Pode haber frío, pero non chuvia nin nubes. Pois Rosalía de Castro é unha estrela que se pode ver en verán, na constelación de Ofiuco, que non se ve facilmente, dende logo a estrela só se pode ver con telescopio, e é unha estrela que se chama así, Rosalía de Castro. Todo seguido, como un correo electrónico, rosaliadecastro.com, non, sen o .com, Rosalía de Castro, sí? E ten... Antes alguén falaba de astros que había outras estrelas, non? Efectivamente hai outras estrelas que teñen planetas. Sabedes como se chaman eses planetas? Exoplanetas. Son planetas de fora do sistema solar. E eses planetas, algúns reciben nomes tamén. Entón aquí, a esta estrela, que decidiron poñerlle o nome de Rosalía de Castro, e que está na constelación de Ofiuco, aquí vos marca, nesto que vos vou dar, onde está situada, cerca dunha que se chama Marfik. Esta estrela, Rosalía de Castro, ten un satélite, un planeta, un exoplaneta, polo de agora un detectado. É dicir, se detectou un obxecto moi grande que xira ao seu redor. Sabedes que nome lle puxeron? Pois que nome lle daríades vos a un planeta dunha poeta? Que lle poñeríamos de nome a ese planeta? Dime. Estás pensando? Levantaches a mano para pensar. Negra Sombra. Sería bonito. Eu creo que, bueno, non sei se é mellor, eu creo que se hai outro, a verdade sería moi bonito que se chamase Negra Sombra. Sí, porque é o himno cara B dos galegos, non? Temos o cara A, que é o de que dirán as árbores verdescentes, non? Que se pregunta un señor que din os piñeiros, e o que din é os que espertemos do noso sono, como sabemos, temos ese himno oficial, e logo temos o himno cara B que levamos na morriña no corazón, que é Negra Sombra. Entón, estaría moi ben que fose Negra Sombra ese planeta. Pero non é Negra Sombra. Puxéronlle outro título dun dos seus libros máis coñecidos tamén. Riosar. Que tamén é bonito. Todo xunto, Riosar. Así que vou vos dar para que le vedes, para que saibades
se saídes pola noite, saibades, aquí tendes un ceo por detrás e por diante está... Bueno, díxate, espera. Espera, sí, casi mellor aquí. Porque hai outras... Xa non me quedan máis de Rosalía, pero me quedan do Sol, por se queredes algún dos maiores que non estades con nenos. Estas son solares. Sí. E xa non me quedan máis. E esta é da Lúa. Bueno, se queredes algunha máis, quedanme aquí algunhas fotocopias. Moi ben, antes de marchármonos, aquí falamos de negra sombra, non falei moito da escuridade, da materia escura e enerxía escura, que son algo bastante máis complicado, pero que tamén están aí, e son conceptos bastante máis difíciles, pero sí non me quería marchar sen amosarvos o segredo da mazá. O segredo da mazá, xa vos amosei o segredo de algúns libros que brillan, non? De algúns libros que teñen luz propia, non sei onde o deixei, pero por aquí anda, das cousas, aquí está, das cousas que ás veces brillan e non se ven ben. Aquí temos outro globo de constelacións que non se pode ver ben porque temos moita luz, con esa idea de que temos estrelas en todas partes, de que as levamos dentro, de que, como dicían, somos pó de estrelas que reflexiona e pensa sobre as estrelas, e lles poñemos os nomes dos nosos deuses, das nosas deusas. Cal é o voso planeta favorito? Ou o voso... Non falamos dos satélites, por certo, pero estaría ben, sabedes a historia dos satélites de Xúpiter e de Saturno? Non, que teñen nomes así moi rápido, porque xa non temos moito máis tempo, pero Xúpiter, falei agora dos satélites galileanos de Galileo, que son os máis grandes, que se poden ver, Europa, Io, Calisto e Ganimedes. Ganimedes é a lúa máis grande do sistema solar, pero logo ten moitísimos satélites, 90 e pico detectados, e vai increscendo a cousa. Ten moitísimos satélites Xúpiter, e todos teñen nomes da mitoloxía relacionados con Xúpiter. Por exemplo, está a Maltea, que era unha cabra que amamantou a Xúpiter, e ten un nome de satélite. E no caso de Saturno, como Saturno era un titán, Cronos, pois ten moitas lúas que teñen nomes de titánides, de titáns e xigantes. Titán é a lúa máis grande de Saturno, é a segunda máis grande do sistema solar. Pero logo hai nomes fantásticos como Rea, Xápeto, Encélado, que era un xigante que encerraron no volcán Etna, e por iso o volcán bota magma de vez en cando nesa furia, porque ese xigante encerrado, Encélado, e é unha lúa moi interesante porque pode ter auga. Europa é outra lúa interesante porque tamén é de Xúpiter, pero tamén pode ter auga. E logo os satélites, por exemplo, de Urano teñen nomes de Shakespeare, teñen nomes literarios, como Ariel, Miranda, Oberón, Titania, que son de obras de Shakespeare. É dicir, que a literatura, igual que Rosalía de Castro é unha poeta que está no ceo, tamén hai moita literatura e moita poesía posta nos satélites. Porque todos os satélites de Urano son personaxes de Shakespeare e de Alexander Pope, de outro poeta inglés. E logo Neptuno ten nomes de náiades e de tritóns relacionados con Poseidón, co deus do mar. Pero bueno, antes de marchármonos, como quedamos con este Negra Sombra e con esta Rosalía de Castro, quería recitarvos un poema de Rosalía e contarvos o segredo da mazá. O poema de Rosalía é un cachiño moi pequeniño que di: una luciérnaga entre el musgo brilla, y un astro en las alturas centellea. Abismo arriba y en el fondo abismo. ¿Qué es al fin lo que acaba y lo que queda? Aquí Rosalía de Castro, a estrela Rosalía de Castro, se pregunta por todo ese abismo que hay, todo ese
largo que hai, esa distancia enorme que hai entre un pequeno vagalume ou lucecú que pode estar na erva, brillando, e o astro que está no ceo. E somos como ela, somos como Rosalía preguntándonos que é a fin o que acaba e o que queda, non? O poema sigue, ciencia, en vano, a mente busca no insondable. Sempre nos preguntamos que é o fin, o que acaba e o que queda. É un poema bastante máis longo, pero ese fragmento me interesa porque representa moi ben esa observación do pequeno, do vagalume e do grande. Algo que está ao alcance da man. Desa man de 5 dedos coa que comenzábamos ao principio. E con esa man de 5 dedos, como xa vamos a rematar, vou vos contar o segredo da mazá. Vou buscar a mazá que trouxen. Vou necesitar un coitelo. Eu teño unha navalla. Se me permitides ir buscala para abrilo, porque supoño que aquí así a man ninguén veu cun coitelo, non? Así. Posto. Pois vou eu por unha navalla e abro a mazá. E conto vos o pequeno segredo. Coñecédelo? Non? Tendes fame? Que se vedes, da que está cortada un pouco así as bravas, non sei se vedes o que hai dentro. Pepitas? Pero que forma hai? Ten forma de estrela. Sí, sí. A que sí? Pois nesta apetitosa mazá que podemos cortar e repartir se tendes fame, lavámola porque pouseina no chan, pero se queredes, levades un cacho de estrela. Nesta pequena mazá que é moi humilde como froita, pero é unha froita moi científica, porque é a froita que din que lle caeu a Newton na cabeza, aínda que non se sabe se era lenda ou non. Non hai ningunha maceira de constelación no espazo, pero é verdade que para os antigos celtas a Vía Láctea era unha árbore, Isdragil. Comida, Jesús, parece que estades aquí encerrados dende aí. Así que imos poñer esta mazá que ven do ceo, que de alguna maneira está feita de estrelas, e ten unha estrela aí no centro que é de pepitas e de sementes, pois ímola traer a nós, porque é unha mazá cósmica, non? Hai unha marca que nos gusta moito, que sí que se chama Cosmic, de mazás, esta é Pink Lady. Pero imos traer esta mazá que sae... Eres un cachiño máis grande, que che cortei pequeno. Eres un cachiño máis. Bueno, logo se sobra, eres máis. Estou cortando pequeno porque non quero desfacer as pepitas. Ai, as pepitas non se deben tomar. Unha mazá de estrelas, sí, que xa vai fame, verdad? Claro, tanto falar de estrelas é o que ten, se alguén quere. Tanto falar de estrelas é o que está de rechupete. Queredes máis? Que ben, canto me alegra. Isto pasaba habitualmente, non? Imaginade, os homo sapiens na antigüidade que se reunían dentro de cavernas e ás veces debuxaban, deixaban a súa man de 5 dedos na parede, porque hai mans que sopraban, ou pintaban bisontes, ou cervos, ou abellas, e estaban aí contando cousas. Hai tamén algunhas pinturas que creen que podían ser estrelas, non se sabe aínda, e falando deses mitos de Orión o cazador ou de grandes historias de amores ou das Pléiades que eran irmás, 7 irmás perseguidas por Orión no ceo. Estaban contando lendas e mitos, probablemente non estes que son moi posteriores, pero estaban contando esas historias. E que lles pasaba? Pois que lles entraba fame. É bastante habitual. Así que, con este son de mazás, crocante nas vosas bocas, estas mazás cósmicas, se queredes facerme algunha pregunta, a que queirades, se queredes ver algún debuxo de algún dos libros que trouxen, que non foron moitos, estou a plena disposición. Trouxen varios, sí. Trouxen varios. Ti buscabas algo... Ah, mira, as 7 irmás, estas son as Pléiades, que acabo de mencionar. Non.
e ti me preguntas... Mira, a ponte das Pegas. A ponte das Urracas, da que antes vos falaba. Sí, son dos máis listos. Teño un libro moi bonito de Urracas que fixo un astrónomo. A ver se o trouxe. Ah, pois non o trouxe. Ah, está aquí, sí. Este libro, aquí tendes unha pega. O universo de Dona Pega. Este libro está feito por un astrónomo que xa faleceu, coruñés, pero que contaba moi ben a historia das estrelas máis brillantes do hemisferio norte, que non son as mesmas que no hemisferio sur, pero que teñen os seus nomes. Aquí pois empezaríamos por Sirio, que é a máis brillante, pero tamén están entre ese grupo pois Betelxeuse, Rixel, a propia Sirio, como acabo de mencionar, Arcturus, que é unha das máis brillantes, Capella ou Vega. Despídome, moitas grazas. Moitas grazas a todas e a todos por asistir e non esquezades de mirar o ceo sempre con curiosidade, igual que a Terra. Grazas.